petando de frío. Estamos aquí en Castro Caldelas, Campeonato Galego de Caza do Raposo. 2 grados máis ou menos baixo cero, e aquí estamos con Patricia. Patricia, que frío fai, Aquí fai moito frío, pero bueno, nesta vila xa estamos máis que acostumados, verdad? Unha vila importante de alta montaña, pero que, bueno, que ademais creo que é a capital da zona esta, non? Sí, da comarca de Terra de Caldelas. Terra de Caldelas, aí onde estamos nós, aí onde se vai a disputar este torneo cinexético do cal llevamos dar conta desde un principio a un final. Comezamos. Vou a ler as normas que rexen neste campeonato, esperemos que sean respetadas por todos. Esta competición réxese polo regulamento de caza menor, prevalecendo as normas seguintes. O raposo será a única peza cazable. Será descalificado aquel equipo que abata outra peza distinta a esta. A participación é por equipos. Cada equipo está composto por 9 cazadores e un xuíz. O xuíz dará por rematada a cacería ás 13:30. Estamos aquí no monte a primeira hora da mañá, fai moito frío, verdad? Por certo que sí, pois vamos a empezar a xornada con moita ilusión, parece ser que temos unha zona bastante boa, miraremos, a ver, vimos con moitas ganas, dalá desde o Baixo Miño, e vamos ver como sale a cacería. Que tal, Ramón? Moito frío ahora por a mañá, verdad? Sí, fai algo de frío, pero está un día de caza, está un día seco, vai ser unha mata onde teñen bastante raposo. Que tal a zona? Canto ten de extensión, máis ou menos? Pois seguro non sei, serán unhas 20 hectáreas, máis ou menos, é unha zoa bastante boa. Pois seguimos aquí no monte, en Castro Caldelas, nesta zona maravillosa de natureza enxebre pura. E seguimos aquí, non sei onde andará Patricia, anda con outro grupo, por aí por a monte tamén, buscando noticia para que todos vostedes sepan como vai este campeonato galego de caza do raposo. Nos seguimos aquí, e estes campeonatos non somente son actividade cinexética, senón que tamén son moito máis. Concretamente é turismo, porque se fai turismo, esta xente que ven de varios puntos de Galicia, logo falan do pobo, falan da zona, e algo que é importante, por qué? Pois porque van a coñecer tamén, como damos nos a coñecer. Ahora estamos aquí, que van vostedes ver unha imaxe de Castro Caldelas que é fermosísima. Temos néboa detrás de nós, bueno, que é un paraíso auténtico estar aquí. Luís, que tal? Estou moi cerquiña de ti, o que pasa é que tú non me ves. Son as 11 da mañá, máis ou menos, estamos aquí nos montes da Terra de Caldelas, estamos con Tito de Mazaira, que conoce moi ben a zona, entonces, contanos un pouquiño que tal está indo a mañá. Bueno, de momento, sobre caza non levantamos nada, simplemente algúns corzos, pero o raposo nada, non chegamos a eles, a ver se temos suerte de agora para diante. E a mañá, a parte de fría, do resto ben, todo ben. Fría está, verdad? Aquí ao meu lado teño a Manuel Xuiz, que ven de Lugo. Sí. Que tal ve a zona, o coto, que lle parece? Bien. O coto eu vexo ben. O que pasa que non houve suerte de levantar os zorros hasta agora, porque os cás tamén se enredaron un pouquiño co rastro do corzo,
e tal, pero o que máis me gusta de todo é a xente maravillosa que hai por aquí. Eso é formidable. Pero o coto tamén se presta moi ben para cazar, moi ben. Aparte que, claro, se escapan os cas hacia as zonas que son moi pendientes, e aí é un problema, pero se non, bien, bien. Moi ben, moitas gracias. Pillastes un... Si, matamos un aí, pero lévanos os jabalís a mañá toda perfeita. Había un par deles aí en riba, 8 ou 9, demos pillar os cans e agora vimos cambiar de mata, aí para baixo. Moi ben. Pero, bueno, a ver. Sobre que hora pillastes o primeiro? Serían sobre as cerca das 10, máis ou menos. Levantaron e matámoslle e despois os cans anduveron cos jabalís hasta agora. E agora andan aí con ele. Perfecto. Hay que tender a seguir por aquí. Seguimos de paseo polos montes de Terra de Caldelas, agora mesmo estamos na Pena de Matacás. Como podedes ver, temos unhas vistas preciosas, temos o río Sil, que é por onde pasa o catamarán, e ao ladiño temos as bancadas, que é onde se fai o viño típico da Ribeira Sacra, o Godello e o Mencía. Con Ángel, ele é un xuiz, e estamos tamén aquí co raposo cun deles que se abatiron hoxe, non sabemos aínda cantos foron, pero bueno, contenos un pouquiño como foi. Pois foi sobre as 10 da mañá, e son da cuadrilla de Cela, de eso pertenece ao Outeiro de Rei de Lugo, e claro, estivemos outro día no provincial, que foi en Pol, en Mosteiro, e matamos 7 raposos, quedamos campeóns provinciais, e por iso viñamos hoxe ao galego. Moi ben, e que lle parece a zona? Gústalle? Está a gusto, sí? Vale, sí, pero o que parece é que, non sei, que é demasiado zona aberta para que facían falta as cuadrillas moito máis grandes para cubrir todo o pedazo que se escapa o zorro por calquera sitio. Outro. Ya. El último pegó. A punto de rematar este campeonato. Estivemos no monte, bueno, xa viron vostedes o que pasaba, estivemos con máis cazadores, incluso con caza de raposo, pero acábanos de decir que había un equipo con 3, e témolo aquí conosco, temos os 3 raposos, e temos aquí a unha das persoas que tamén nos dixo un paxariño que cazar el só 2. Como te chamas? Toño. Bueno, Toño, terás algún máis, Toño, que? Juan Antonio. Bueno, pero non tes apellido. Pena pillado. Menos mal que te sacamos o do apellido. Bueno, vamos a ver, Toño, nos dixo un paxariño que cazaras ti soamente 2. Sí, eu co equipo completo. Bueno, pero me refiero que ti foches que fixeches a puntería. Sí, bueno, eu sí, pero bueno, sin o meu equipo non hai puntería que valga. De acordo, a que horas mataches? Un sobre as 9:15 e outro sobre as 11:00 e pico. Tiros que disparaches?
3 ao primeiro e 1 ao segundo. Casi que nada, 5, pero bueno, al menos algo é algo. Tes aquí un compañero, como te chamas? Eu son Juan José Fernández. A ver, Juan, contanos, ti mataches algún ou non? Pois nada, axudei aos compañeros a que mataran, e xa é para min como se matara eu algún. Di que equipo sodes, que non me lo preguntei. Somos dos Rápidos. Rápidos de? Da Terra Chá. Casi que nada de Lugo, logo, ali tendes máis raposos que por aquí, sempre se captura moito máis e son ademais, según teño entendido, especialistas. Algúns equipos vosos son especialistas nos raposos. Sí, na nosa zona hai moita afición, hai xente que se dedica nada máis ao zorro, e, pois, algo hai cuadrillas conmigo matan 80 ou 90 zorros no ano, e claro, algo hai moito zorro, moita cantidad de zorro. Zonas máis fáciles de cazar, e... Son máis fáciles que aquí, desde logo que sí. E cantos levantastes? 5, 6, 1? Eu creo que 5. En total foron 5. Un que non demos visto, pero creo que foron 5. 5 con estes 3? Sí, escapou nos outro, e un que non demos visto, pero casi creo que era con un zorro tamén. Bueno, pois pues eso no Metrabuco va de ser o equipo gañador. Se Metrabuco é desde os primeiros clasificados, eso é seguro, do campeonato galego. Así é que noraboa por esas capturas e tamén por estar aí no monte, que o pasastes moi ben, que non lo dixeron, non? Sí, pasámoslo bastante ben, non tuvemos moitos problemas co corzo, bueno, que hai cuadrillas comigo teñen problemas, porque aquí corzo debe haber bastante jabalí tamén, pois está moi andado delos. Hai que ter suerte. Hai que ter sorte en todo, así é que nada, noraboa, e imos ver o que ocorre, porque ainda queda campeonato, quedan moitos equipos aí no monte, e non sabemos o que pode pasar, o que pode dar de sí este campeonato ao final. Agora vamos a deixar de lado un pouquiño que a caza e vamos a falar do turismo. No Castro temos elementos moi bonitos, o digamos máis chamativo sería o castelo, tendo as torres, a torre do reloxo, a torre do homenaxe, e ademais, ahora mesmo estamos gravando no patio de armas, e temos tamén un museo moi interesante, museo etnográfico e arqueolóxico. Ademais tamén contamos cunha igrexa, a cal preside a famosa Praza do Prado. Rematou xa a proba, bueno, entregáronse os raposos, os equipos chegaron aquí con esas capturas efectuadas, e nós estamos aquí, pois, en Monte de Ramo, estamos con unha das donas, das mulleres, que participou, é Lorena, ela é de la Mela, de Silleda, participa sempre, queremos que nos conte a experiencia de hoxe, como foi este campeonato? Fantástica. Temos unhas moi boas condicións climatolóxicas, había bastantes presas, foi unha experiencia moi boa, realmente. Había moita caza? Había caza? Moita caza, sí. Había moito rastro desde a primeira hora da mañá e moi ben, foi un día fantástico. Houve moitas capturas, foi unha valoración moi boa. Moitas capturas e o equipo de vostede tamén unha captura, fixo? Sí, un macho enorme, precioso. Hola, a que hora o capturaron? Ás 12 da mañá. Pois moitas gracias, e a seguir aí participando nestes eventos deportivos que son importantes. Nos imos coñecer, e máis porque agora ven o xantar de clausura, pero imos coñecer as opinións tamén de autoridades que están aí, dos organizadores, en fin, síganos que sabrán moitas cousas máis. Estamos en Monte de Ramo, estamos co alcalde da Teixeira, don Miguel Cid. Queríamos saber que lle parecen este tipo de probas, porque ademais de ser probas de caza, sirven para promocionar o turismo, non é verdade? Pois a verdade que sí, é unha proba, eu creo que é importantísima, tanto para manteñer un pouco o control deste tipo de depredadores na caza propiamente, que é o que mellor interesa aos veciños, así como tamén para dar a conocer un pouco a zona, a xente que ven por aquí a practicar este tipo de eventos.
das xentes e da caza da que estivemos falando, no Castro Caldelas temos algo moi importante, que é a bica mantecada. Estamos con Emilio Rodríguez, propietario de Bicas Mantecadas Malena. Contanos un pouquiño. Bueno, a bica mantecada é típica da zona de Castro Caldelas, o que pasa é que se foi esparcendo por todo, podese dicir, por todo Galicia, que a parte de empezarnos aquí, pois Tribes, Castro Caldelas, Monte de Ramo, Parados, e agora xa fan bicas en todos lados, como en Carballiño, hasta en Vigo fan a bica, pero bueno, a tradición da bica é de Castro Caldelas, e o típico da zona é a bica de Castro Caldelas, o que pasa é que, bueno, o que máis e o que menos, pois intenta facer. O sea, facer non, que senón imitala, porque hai moitas imitacións, pero a realidade da bica, como se fai en Castro Caldelas, non é fácil que fagan outro lado, porque ten o seu porqué para que a bica se haga ben. Bueno, pois moitas gracias, e como caldelaos que somos, tiramos pola nosa bica. Seguimos na terra da bica, estamos con Gaínza, que fai unhas bicas riquísimas, e, bueno, vamos a preguntar por que el pensa que esa bica é a mellor. Bueno, por unha sencilla razón, somos os que salimos daqui, o sea, da terra de Caldelas, pois empezamos a facer este produto. É un produto moi natural de todo, non leva conservantes. Penso que é un produto que se pode consumir garantizado completamente para toda a salud, como outro produto cualquera, totalmente garantizado. Moi ben, pois eu dou fe que están riquísimas, e nada, a ver se a comemos agora, verdad? Moitas gracias, foi un placer. Pois sí, un placer, foi para min o poder que ustedes degusten non só esta miña, senón a de toda a zona de Caldelas, que todos somos, neste caso, pois uns máis profesionales que outros, porque uns teñen máis anos de experiencia que teño eu, como poden ter outros, menos que a min, pero vamos, máis ou menos todos vamos collendo o ritmo que mellor nos convén a todos, e todos por un mismo estilo que totalmente é artesanal e sin ingredientes, natural completamente, o sea que leva ovos, huevo, fariña e mantequilla de vaca, que non leva outros ingredientes de ningún produto que pode facer que non sepamos daño a ninguna persona. Moi ben, pois recomendámola, verdad? Penso que sí, penso que é moi recomendable. Moitas gracias a ustedes. A vos, moitas gracias. Estamos agora no xantar de clausura, un gran ambiente, unha gran animación. Temos resultados, 13 raposos en total se capturaron neste torneo que rematou con esa alegría e con esa, digamos, que todo o mundo, con ese contento, había que dicir, porque todo o mundo quedou contento. Señor presidente, contanos vostede, fáganos unha avaliación de como viu vostede todo este torneo. As perspectivas eran máis altas das que se conseguiron, pero bueno, tendo en conta de que a mañá estuvo demasiado fría, as temperaturas totalmente gélidas, co transcorrir da mañá, que foi entrando un pouquiño o tema en calor, parece que tamén as cuadrillas se animaron un pouquiño e foronse conseguindo resultados. Non, repito, os que se desean, porque a población é super elevada, pero, bueno, dadas as circunstancias que nos rodearon o evento, pois penso que perfectamente satisfeito, porque o que se pretendía, sobre todo, é que fora unha xornada boa, de disfrute, e iso penso que se conseguiu. Estamos nun lugar extraordinario. Onde estamos? Conténolo vostede. Bueno, creo que todos podedes comprobar, é unha maravilla, no mosteiro de Monte de Ramo, con clima, penso que perfecto, tamén, rodeado de toda esta xente que tuveron un comportamento de 10, o sea que, por tanto, o entorno creo que será o marco perfecto que nos cerra unha clausura tamén perfecta. É dicir, un evento extraordinario e un lugar extraordinario tamén. Extraordinario, efectivamente. Eu penso que o marco de este monasterio creo que é o mellor colofón que podemos poñer a unha xornada cinexética como a doxe. Presidente, moitas gracias. A ustedes por a participación e por a colaboración. Pois estamos agora co señor alcalde de Monte de Ramo, colaborou tamén con este evento, don Antonio Rodríguez, como está vostede?
Moi ben, boas tardes. Comemos xa e, bueno, ainda falta terminar o xantar, pero bueno, xa quitamos da mesa presidencial. Queríamos coñecer que nos contara un chisquiño sobre esta xoia que teñen vostedes aquí. Bueno, pois, alégrome moito de que estedes disfrutando, pois, dun marco incomparable. A verdad que é unha pena hoxe, porque hasta hai pouco estaba cheo de nenos. Isto era o antigo colegio que tiñamos aquí en Monterramo. Pois, por desgracia, pois, como te digo, a población aquí nesta zona descende, o colegio cerrou o ano pasado. Entonces, a nosa idea, pois, é iso, utilizalo para estes eventos. E a verdad que, pois, penso que merece a pena e espero que todos o disfrutaredes. Dende logo que si, de cando data este mosteiro? Este mosteiro, pois, foi feito en varias épocas. En principio, pois, isto era da Orden do Cister, era un dos máis importantes. Despois, cada desamortización de Mendizábal, pois, foi cando houve o expolio que houve, pasou unha parte a maus privadas, que ainda está hoxe en maus privadas. Outra parte que é onde estamos agora tamén era de máis privadas, que estuvo moitos anos abandonado e que eran palleiras onde se metían os aperros de labranza, ganado, tal. No seu día o Concello, pois, comprar estas parcelas e fora cando se fixera o colegio, bueno, polo menos hoxe, gracias a eso, está en pé. E a nosa idea é potencialo precisamente para estes eventos e a outros parecidos, porque eu penso que se lle damos unha utilidade é a única forma de que non nos veña abaixo outra vez, senón a volta de uns anos volverá a estar o estado calamitoso que estuvo anteriormente. Antonio, en 5 palabras, dicímoslle aos telespectadores por que teñen que vir a Montederramo, porque é precioso, fermoso, a pesar desa escola que se pechou. Por Montederramo, a parte do mosteiro, que quizás sea joia, por mirade, estamos a media hora de Ourense. Temos un mosteiro como temos un río impresionante de troidas. Temos Calza, ben o viste de hoxe. Temos a Serra do Samamedio, o Bidueral, un espacio protegido do máis bonito que hai en Galicia. O sea que temos un pouquiño de todo. Temos restaurantes onde comer ben, algunha casa de turismo rural. Eu penso que a parte, pois, bueno, estamos no corazón da Ribeira Sacra, desde aquí temos Manzanedo ao lado, temos o catamarán, bueno, que estamos nunha zona, non só a Montederramo, toda a comarca de Caldelas e todo o que é Ribeira Sacra, complementámonos uns cos outros. Nunha zona privilexiada, efectivamente. Bueno, o mellor é que, en vez de contarlo nos, que veñan aquí e o vexan e así vivirán o de cheo. Vale. Xa temos clasificación, e falando de clasificación, temos connosco precisamente a esa persona que é o responsable de un equipo. Concretamente, eres o que eres? Que faz ti no equipo? Pois son o jefe de cuadrilla da miña cuadrilla, os Rápidos. Pero que faz? Que faz? Bueno, pois organizar un pouquiño que é a batida, coordinar un pouquiño como hai que colocarse nos puestos, bueno, dirigir un pouquiño, é como o director da batida. Aí queda iso. A ti dirixíchela ben, porque hoxe ten raposos, Sí, a verdade é que hoxe diriximos, bueno, aparte que se dirixiu ben, acompañou bastante o día, acompañou bastante a zona, e tuvemos sorte de batir tres raposos, Un grupo fenomenal, xa vimos vos no monte, de amigos, compañeiros, que pasastes moi ben, e disfrutastes, pois iso, cazando, e agora de primeiros. Fostes este ano ou pasado ano campeóns en algunha proba ou non? Pois quedamos segundos, o ano pasado non pudemos ir. Levábamos 12 anos, 11, 12 anos indo todos os anos e o ano pasado por circunstancias non podemos ir. Quedamos fai 2 anos segundos gallegos. Bueno, pois é un equipo que cazamos, levamos máis ou menos 10, 11 anos cazando xuntos, entendémonos ben, xente nova, pasámoslo ben como a familia. Oye, a min chócame moito, ou gústame moito o do nome, os Rápidos, Sí, foi así unha idea que xurxiu hai tempo e, bueno,
foi en consenso así entre varios, e, bueno, quedou aí, os rápidos, e sempre chocou unha amiguiña, e a veces chámanos os lentos en outras cousas, pero, bueno, outras veces somos os rápidos. Sodes concretamente de... Somos de Terrachá, de Castro do Rei. De Terrachá. Bueno, pues nada, que enhoraboa, moitísimas gracias por atendernos e a disfrutar a hora da xornada, porque cada vez que se gana un torneo desta categoría, logo disfrutase. Home, sí, eso despois de tanto sacrificio pola mañá, ao final ten a súa recompensa. Moitas gracias. Gracias a ustedes. Boas tardes a todos, benvidos ao Tecor Terra de Caldelas. Totalmente satisfeito en nombre da sociedade a que represento de haber contado con toda a participación que aquí teño presente. Gracias por o vosso comportamento, gracias por haber sabido competir dentro deste noso mundo cinexético e gracias ás autoridades que tuveron a bondad de acompañarnos neste gran evento. Gracias a todos e arriba a Terra de Caldelas. Eu vou dicir, estando nun sitio, nun marco tan incomparable que este mosteiro de Monte de Ramo, vexo que hai unha boa camaradería, un bo ambiente, a comida excepcional, polo tanto, só temos que agradecer o bo acollemento que tuvemos aquí, agradecer a Terra de Caldelas, ao Tecor, a Manuel Aje, a confianza que depositou na Federación para facer este campeonato aquí, agradecer a presencia dos alcaldes de aquí da zona, a jefa territorial María Victoria, ao jefe de conservación e a todos os compañeiros que a súa voz pois sale este evento pois como debe salir, unha maravilla, do que estamos encantados. Nada máis, felicitar aos campeóns e pola miña parte pois agradecer tamén que estuvera aquí o noso presidente Javier Nogueira, que despois dunha chamada xa mañán pois, bueno, un pouco parece que o convedí para que viñera, non? Entonces é un orgullo que este aquí tamén con nós. Boas tardes a todos e bo proveito. Eu simplemente darvos as gracias a todos por acordarvos da Terra de Caldelas e sobre todo de Monte de Ramo. Espero que paseades un bo día e que disfrutarades moito desta zona. Moitas gracias a todos. Hola a todos. Bueno, en primeiro lugar, quixera disculpar a delegada territorial da Xunta de Ourense, que hoxe non pode estar aquí por compromisos adquiridos con anterioridade. En segundo lugar, felicitar a Federación Galega de Caza por celebrar o campeonato aquí na provincia de Ourense, por canto consideramos que é moi positivo para o turismo, ademais nesta zona tan rica en patrimonio natural e monumental que é digna de ver e visitar. A Consellería de Medio Ambiente, desde logo, destaca a importancia da actividade cinexética como elemento regulador das poboacións cinexéticas e aplaude estas iniciativas que contribúen a coñecer o noso patrimonio natural. Sen máis, alegrámonos de que a xornada haya transcurrido sen incidencias. De antemán, felicidades aos premiados e moitas gracias á Federación por invitarnos. Moitas gracias. Primeiro, agradecervos a vosa participación, agradecer que esteades aquí neste último campeonato que pecha oficialmente a temporada da Federación Galega de Caza e agradecer, como non, ao presidente da Sociedade Deportiva da Terra de Caldelas, o meu amigo, permítame que diga así, o meu amigo Manuel Laje Blanco, porque merecíase un campeonato desta talla con este nivel organizativo e con este nivel de éxito tamén en capturas ao final que culminouse con un acto no cual nos trataron aquí de maravilla en Monte de Ramo. Gracias, alcalde de Monte de Ramo, gracias, alcalde de Teixeira, e tamén gracias ao alcalde de Castro Caldelas, ou alcaldesa que nos ten que presente conosco. A xefa territorial e o xefe de servicio de caza e pesca tamén lle teño que agradecer que estén aquí connosco, pero ao marxen diso tamén lle vou agradecer o apoio que nos despensan e que nos manifestan sempre nos comités de caza. Creo que estamos ante unhas persoas que entenden a caza. Juan xa leva moitos anos connosco, pero María Victoria, que leva un par de anos, temos que agradecerlle a súa disposición sempre en calquer acto cinexético e o apoio a esta actividade, que non é nada sinxelo topar políticos que apoyen desa maneira, con esa implicación, esa actividade. Por lo tanto, gracias a vos dous. Gracias tamén
se mo permitides, a Federación Galega de Caza de Ourense e as persoas da Federación Galega que levaron a organización deste campeonato. Estamos con Isidro Fernández, secretario deste coto de Terra de Caldelas. Gustaríanos que nos comentaras un pouquiño cal foi o resultado deste campeonato e así a modo de resumo un titular. Bueno, pois eu creo que foi unha xornada de caza moi bonita, sobre todo por o día que estuvo, que nos acompañou un día de sol precioso, e o terreno pois, bueno, é inmellorable aquí en toda a zona da Ribeira Sacra. Bueno, os participantes tamén pois tuveron unha actitud moi correcta e moi tal. Eu creo que foi un día maravilloso para a caza e para os temas cinegéticos. A xornada pois houve bastantes capturas. Bueno, un inconveniente que poderon ter pois é un pouco que a xente non conoce o terreno, pero bueno, a axuda dos guías que se lle prestou desde o Tecor, pois creo que se lle facilitou un pouquiño as cousas. E nada máis, moi agradecido de que se haya podido celebrar aquí e que podamos repetilo moitas veces. E o titular, pois diría unha xornada de caza en Caldelas maravillosa. Boa terra, verdade? Campeón. Estamos con Ramón Rodríguez, director da proba de hoxe. Gustaríanos saber como viviu este evento. Bueno, este evento, o Campeonato Galego de Raposo, pois sempre se vive con moita emoción, vívese con moita intensidade. Son moitos meses de preparación desta proba. Lóxicamente, pois aquí salen clasificados os equipos das 4 provincias galegas e, lóxicamente, pois digamos que a proba reina do Raposo na nosa comunidade, non? As capturas foron 13, que lle pareceu este número? Elevado, pouquiño? Bueno, está na media dos campeonatos galegos. Hai que ter en conta que estamos nunha zona de montaña alta, onde os corzos son abundantes, aínda que os avistamentos foron máis por suposto que as capturas, os cans de rastro sempre van detrás de corzos, de xabalí, e bueno, sí, ben, está na media dos campeonatos galegos. Entregan o secretario da Federación Galega de Caza, don Ramón Rodríguez Cobas. Estamos co presidente da Federación Galega de Caza, Javier Nogueira Diz. Gustaríanos que nos fixeras unha valoración final do que foi o Campeonato Galego de Caza. Bueno, eu diría que exitoso, non? En general, tanto o número de capturas, 13 raposos para 6 cuadrillas, é un número de capturas moi aceptable. En cuanto á organización, podría que decirse que impecable. Servirnos unha comida nun entorno fenomenal. Contribuímos, como a nós nos gusta, a mellorar e a desenrolar esta Galicia rural. Contribuímos a proxectar o municipio e a población de Monte de Ramo a todo Galicia, e creo que iso que é algo moi importante para a caza, e que é unha contribución que a caza fai á sociedade galega, non? Creo que este Campeonato de Raposo é onde se ve o carácter social da caza en Galicia, e de verdad, moi satisfeitos e orgullosos da celebración deste campeonato aquí en Monte de Ramo, que desde a Federación Galega tratamos de que sea itinerante en todo Galicia, e sobre todo que nos dé a coñecer a todos os cazadores galegos e a todo Galicia unha poboación tan bonita, con un patrimonio, como vemos aquí, cultural impresionante en Monte de Ramo, e que, bueno, que nesta época de turismo bastante flouxa, pois que contribuamos a equilibrar a economía da Galicia rural. É importante para nós, moi importante, que os cazadores galegos devolvamos á sociedade galega un valor engadido, non?
como deben nacidos e ser agradecidos, aquí está o equipo que estivo conosco hoxe neste Campeonato Galego de Caza do Raposo. Xente de aquí, de Castro Caldelas, de Monte de Ramo, extraordinarios todos, e temos que agradecerlle pois toda esa colaboración que nos prestaron. Así é que non queríamos finalizar o programa, que ainda temos un chisquiño máis del, pero sin presentarlos a todos vostedes e agradecerlle públicamente ese traballo que fixeron para nós e para vostedes.